Despois de 2 anos de conversas, Cuntis, Caldas, Moraña, Barro e Portas dan o paso. Os 5 concellos decidíronse a crear unha nova mancomunidade, unha oportunidade, entenden os municipios, para unir servizos e crear proxectos en común. Sabemos que estando xuntos, pois vamos a ser máis fortes a hora de desarrollar calquer proxecto, non? Entonces, bueno, ayer tomamos a decisión xa firme, depois de constituir esta mancomunidade. Somos concellos que xa compartimos varios servicios. Entón, bueno, agrupámonos para a veces pedir subvencións da Xunta e para outro tipo de cousas. Entón, parecíanos que era necesario formalizar esta relación que temos. Así que logo do acordo, hoxe mesmo comezou o proceso administrativo e xurídico para a creación deste novo organismo. Explican que a unificación de servizos a través da mancomunidade vaise traducir nunha mellor atención aos veciños e nunha considerable reducción de gastos. Ao final, todos estamos dando servicios, cada un polo seu lado, con costes moitas veces pois moi altos, e creemos que pois xuntándonos podemos unificar e podemos baixar os costes desos servicios e dar un mellor servicio ás ciudadanas e aos ciudadanos destes concellos, non? De entrada, os 5 concellos poñen o foco na recollida do lixo na reciclaxe. O que quedamos é de facerse uns estudios sobre o tema e se vemos que somos capaces de prestar un servicio de máis calidade e ao mesmo tempo que nos salga máis económico, pois é un dos obxectivos primeiros que imos ter. A nova entidade nace con vontade de consenso. De feito, os 5 concellos acordaron xa que os proxectos a impulsar terán que sair adiante sempre por unanimidade. Eso é importante, que haxa unanimidade nas cousas que queiras intentar sacar para adiante, porque se logo isto supón un foro de debate, pois non é o papel da unión de concellos para prestar servizos. Polo de agora a súa sede vai estar en Cuntis, segundo avanzan, a súa presidencia será rotatoria. Nas mancomunidades que funcionan ben, a presidencia é rotativa, e aquí tamén non ten que ser, non? É dicir, as experiencias que hai é que a presidencia ten que ser rotativa e debe ser así, non? Independentemente, eso, eu creo que todos temos que apoiar e deixar de lado pois, os temas políticos. Os municipios fundadores deixan a porta aberta a incorporación no futuro doutros concellos. O novo organismo aínda está sen bautizar, e na práctica é herdeiro da inoperativa Mancomunidade Ullaumia, que no seu momento soubo coordinarse na loita contra os incendios forestais.